Bueno, despois desta maravillosa interpretación de Negra Sombra por parte de Estrela, decimos unhas palabras no nome do Comité Ciudadano de Emergencia. Hoxe, acompañando a súa familia, estamos aquí para honrar a memoria dos nosos queridos e ben queridos compañeiros Carmelo e Vitoria, dúas persoas de unha longa trayectoria de compromiso a prol dunha sociedade máis xusta, de compromiso a prol de facer un mundo cada vez máis habitable. Nos últimos anos da súa vida, tanto Carmelo como Vitoria fixeron o centro da súa actividade, da súa acción, a loita contra a planta de gas de Reganosa e pola defensa desta cría. Hoxe, cando vivimos inmersos nunha situación de crisis deste modelo insostible, deste modelo, cando agroman casos por doquier da corrupción, que é unha das características deste modelo, tamén Carmelo e Vitoria foron precursores pola regeneración democrática deste país, porque o caso de Reganosa é un caso paradigmático da corrupción deste sistema, e como decía, son precursores tamén desta loita. Unha corrupción que, como víamos incluso recientemente, se manifesta no conxunto das institucións do Estado, en todas, e recientemente tiñamos a proba unha vez máis como os dos grandes grupos políticos que ao longo destes anos sustentaron precisamente esa complicidade con os produtos de Reganosa, pois no Parlamento Europeo de novo se poñen de acordo para impedir que un informe da delegación europea que estuvo aquí en febreiro de 2013 puxera negro sobre blanco que estaba acontecendo en esta ría. Estamos aquí para lembrar precisamente a dúas persoas valores fundamentales: o valor da solidaridade, o valor da honestidade, o valor da sencillez, do desprendimento e da generosidade. Estes eran valores dos compañeiros. E ademais, creo que, como todo o mundo sabe, Carmelo e Vitoria creían que a acción colectiva era a fórmula precisamente para facer cada vez unha sociedade mellor, porque ainda que a historia non lo di, que realmente os avances da humanidade se deben ás loitas dos ciudadanos e sobre todo o compromiso de persoas como Vitoria e Carmelo, temos que decir que lamentablemente no modelo que vivimos se sustenta precisamente no estímulo do individualismo, todo o contrario da acción de Carmelo e de Vitoria. Por eso, desde aquí, o noso compromiso hoxe de anovalo para seguir o seu legado e, no caso, para agradecer a Carmelo e a Vitoria todo o que fixeron e que nos deron. Moitas gracias a todos. En todo caso, ahora, unha nova...